cantar do arrieiro e é um cantarinho guapo. Tengo un descanso no medio para decir arrefajo, para decir arrefajo, y ahí el elo, ay, a la. E arrieiro no camiño, e arrieiro no lugares. Si un arrieiro morre, que camiño hei de tomare, que camiño hei de tomare, ay,
Desde Cedeira, desde esta Praza Rosa, desta magnífica vila de Cedeira, teñan todos vostedes moi boas noites. Estamos aquí con todo este público maravilloso, está abarrotada esta Praza Rosa para comenzar, como xa viron vostedes, con alegría e con festa, un novo programa de Galicia Terra Única. Están todos vostedes invitados a continuar con nós para ver o que é o folclore de Galicia, a tradición. E se falamos de folclore e de tradición, hai unha persona que esta noite non podía faltar aquí. E ela é, señoras e señores, Mercedes Peón. Moi boas noites. Moitas gracias, carai, que piropos me botaches. Ti non mereces menos. Bueno, vámonos deixar aí. O que sí que é verdade, ten moita razón, José, que o que vamos a amosar aquí na Plaza Roxa de Cedeira é única e exclusivamente os nosos costumes máis ancestrais, o que realmente nos diferencian como unha cultura antes das comunicacións e de todas as influencias como identidade como galegos. Como galegos, pero a par como universais, porque a mesma Galicia a poñen de exemplo de conservación das súas tradicións e do seu folclore por toda Europa, e mesmo nas universidades francesas. Vostedes seguro que yo lo escoitaron decir máis dunha vez o gran mestre da comunicación, Xosé Ramón Galloso. Un biquiño pagalloso dende aquí, da nosa parte, o grande mestre, e ten moita razón, José, outra vez, non hai máis que ver o nivel que temos de grupos folclóricos adicados á recopilación de campo e así mesmo como se gardan os costumes na nosa xente. Entón, aquí imos ter unha simbiose perfecta. E ademais, isto non yo diría Mercedes, pero todo o que hoxe imos ver aquí nesta Praza Rosa de Cedeira, pois é froito do traballo de recollida e de recopilación que fixo Mercedes Peón. Pero eu che quería dicir, empezamos antes con Chisco, que nos facía un cantar de arrieiro. Logo continuamos cos tocadores de Xacarandaina. Pero a festa hai un xeito, digamos, oficial Ten razón. de comenzar a festa, non, Eso está Mercedes? clarísimo. Vamos a ver. Como se empezan as festas no sur de Galicia? Cunha tremendísima treboada. Aquí os temos presentes. A treboada da man de Xistra. Un forte aplauso, por favor.
señores, a Regueifa de Pontevedra cantado por estas maravillosas amigas xa deste programa especial de Galicia Terra Única que estamos dedicando ao mundo do folclore. E eu comentáballe ahora a Mercedes así entre nós, pois que hai un refrán que di xente nova e leña verde, todo é fume. Bueno, pero eso... E eu comentaba yo a raíz Dime. de que, claro, veía pois amigas como estas de Pontepedra Pontepedra. que nos cantaban así de ben. Pero a vez tamén vemos a rapaces novos, noviños, casi como a nós, aquí recollendo todas esas tradicións que eles nos deixan, non, Mercedes? Exactamente, é que o que nos ten que quedar moi claro é que a xente nova haille que dar oportunidades, deixarlle facer, que se realicen como persoas e non esquecer a xente maior, porque xa viviu o que nos non vivimos e que nos teñen moito que amosar e moitísimo que ensinar. Exacto, e sobre todo quería apuntar eu, pois Dime. animar a toda esta xente nova, pois como Mercedes cando empezou, que era, se cabe todavía máis nova que agora, pois Que animalos... son máis maior que el, que Bueno, conste. é un piropo mutuo. Si cabe, decía, pois, animalos a que salgan, como salió Mercedes no seu momento, e recollan tradicións como a que imos ver xa de seguido, Mercedes. Sí, señor, con todos nós, estas mulleres de Gargamala Mondariz. Un forte aplauso.
impresionante. Ainda teño os pelos crespos de observar esta danza de espadas. Encantaríame meterme nun túnel do tempo e chegar, sabe Deus ata onde, para ver eses guerreiros que realizaban estas danzas. E millor sería pensar que simplemente era unha expresión como de poderío e que non se chegaría nunca ás armas. Pero, secularmente, en Galicia sempre está adaptada a un santo, como se veu aquí, para honorificalo, ou, bueno, festividades de todo tipo, danzas de arcos, etc. Outra cousiña que vos quería comentar é que, bueno, hai cantidade de expresións, como pode ser moitísimas culturas que a traverso do tempo chegaron ata a nosa Galicia. Temos o exemplo da historia de Ribadavia, que temos a historia, pois bueno, sabedes que é preciosa, como é a loita de mouros e cristiáns, pero aquí o que vamos a ter é unha representación do Corpus Christi e do San Xoán. Como fomos capaces de facelo? Pois gracias ao Concello de Cedeira, porque púxonos en contacto coa banda Robaleira, magnífica, que vina eu en máis dunha ocasión, e o que máis abrallada me deixou foi o set percusivo que teñen, que é unha barbaridade, e a afinación das gaitas. Aquí vades ver unha representación tremendísima de colorido de son. Iso, unha pequeniña cousiña. Se os que estades na casa vedes unhas liñas así como negras, non vos preocupedes, é que estamos utilizando un sistema modernísimo que se chama 16 novenos, pero nada, simplemente estamos misturando a modernidade ca antigüedade. Aquí nos vamos coa banda Robaleira. Un aplauso, por favor.
Mercedes, Sí. me dis que con isto, porque eu, bueno, aquí me ven, señoras e señores, que tal, como sigue todo? Ben, pois Todo nos ben, aquí non? encantado nesta praza de Cedeira. Estábamos falando, ahora Mercedes e eu, porque Mercedes me decía que ela, con unha botella de anís, que podía facer música. Claro. Saben, aquí me teñen cunha botella de anís el mono, nunca mellor dito, moi apropiado para a Bueno, menos mal que non ocasión. fixeche o chiste ti. Pero No, eu claro, non cariño. sabría utilizar isto para facer música, Mercedes. No, con isto faz ritmo percusivo, podes ver unha muiñeira, unha jota, unha cana verde, un vira, calquera cousa. A ver, ímola meter nun brete. Veña, ala A vou. ver, trae que eu che sosteño agora o micro e que Mercedes pode sacar música realmente de onde non hai. A ver, eu vouche poñer o micro, entonces... Unha muñeira, vai facer unha muñeira. Home, isto merece un forte aplauso, non? Perfecto. E ora teño por aquí, porque saben vostedes que a primeira vez casi que conocimos a Mercedes Peón Sí. foi ca súa pandeireta. É verdad, Pero- inseparable dela. E se nos volvemos a historia antes da pandeireta, que era o que había, Pois Mercedes? probablemente houbera pandeira sin ferreñas semellante a esta. E me gustaría comentar unha cousa, porque todo o mundo sabe que existe o bodran, que utilizan moitísimos grupos folk de todo o mundo, do mundo celta. Pero é que o bodran antigamente tocábase como aquí en Galicia pandeira. O de tocar con un pauciño no bodran ten de historia menos de 80 anos. E tocábase en Galicia, en Irlanda, eu non sei, pero en Galicia era así. Pois sonaba así máis ou menos, sabe? É que Mercedes todo o que ten... A ver, como sonaba? Bueno, outro forte, fortísimo aplauso. Como che quedou a man, Mercedes? Porque de tanto No, abanear a man... Nada, non? nada, o que pasa é que hai que abaneala con xeito. Ah, claro, e ese xeito Se lle solo... das un porrazo, entón, claro, manca esta man. Ese pero xeito no. solo ten Mercedes Peón, nada máis. Veíamos ora o bodran, ou pandeiro, que Mercedes Peón nos comentaba pois que estaba asociado a outras culturas. E así tamén pasa nun instrumento que a min personalmente me encanta. E ese instrumento é Cal é? o acordeón, Mercedes. Caramba, bueno, pois para mostrar un motón, aquí temos o acordeonista Jaime cos veciños do Lelas que van a ver como bailan un vira cana verde, bueno, influenciadísimos por Portugal, pero a galega. Aquí estamos no escenario. Un fortísimo aplauso.
regando la herba, esa villa de tesoro, está regando la herba. Tengo una morena a la herba con, y otra ema sirve, y otra no torrón, y otra no torrón, y otra no torrón, y algo carvalillo no dicho que no. Señor Cedeira, ¡viva Galicia! ¿Cómo están ustedes? Señoras e señores, eran os diplomáticos do acordeón. Dende unha terra de montes, a unha terra de mar, como esta na que nos atopamos esta preciosa noite, Cedeira. E tamén a outra terra de mar, por que non? Estamos falando nestes momentos de América. De América, donde nos poden ver nestes momentos tamén gracias ao canal internacional da Televisión de Galicia. E queremos mandar, ademais, nesta ocasión que estamos dedicando este espacio de Galicia Terra Única, o folclore e a tradición, un saúdo a todos os centros galegos espallados xa non por América, por todo o mundo adiante, porque sabemos que en todos esos centros vívese dentro, moi fondo, todo o que é o noso folclore. Eles o fan de todo o corazón, porque xa saben vostedes, cando as cousas se fan de todo o corazón, pode haber algún erro que outro, pero sempre queda ese corazón que é o que importa. E corazón é o que van poñer en riba deste escenario, desta Praza Rosa de Cedeira, todos os amigos que viñeron dunha localidade moi cercana aquí a Cedeira. Eles son de Viveiro e trainos unha peza preciosa, O Mallo. Resucitamos o Mallo. Oh
arrefatar na mesa, prenda do meu paladar. E arrefatar na mesa, pra quen a queira cantar. Estamos aquí todos xuntos, e máis os novios tamén. Somos os de festa grande, canta de todos tamén. Ponte fría, tudo teñe, ponte fría, tudo teñe, terra pozos e maduros, periñas matas tamén. Periñas matas tamén, ai la la, ai la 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 la la. Pola miña porta pasa un regueiro de guambilla para darlle de beber os amores da Judía. Os amores da Judía, ai la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la, Thank
Pois parece... Que me contas, Mercedes? Isto foi estupendo, foi unha regueifa Estupendísimo. impresionante. Menuda boda. Menuda boda, é que así, vamos, casábame hasta eu. Así De casábase verdade. calquera. Cunha festa como esta non se casarían vostedes. Organizamos ya, para que se case. Bueno. Bueno, que maravilla. Ademais, non hai mellor maneira que rematar este festival, este maravilloso festival, que con unha representación dunha regueifa antiga. Eu creo que é un sello de remate. Home, E sí, logo non? Mercedes, non, pero que eu... Vostedes, mire, son todavía as 12, pois as 11:30 pasadas. E a min, home, dame pena rematar o programa así, Mercedes, sobre todo, pois mira, por aquel amigo que está ali encaramado na copa do árbore. Tamén. De verdad, Que xúrollelo. Leva todo o programa intentando subir a copa do árbore. De verdade que E sí. ora Mercedes, que acaba de subir a copa do árbore, quere rematar o programa. Ademais, Bueno. non podemos terminar agora, a que non? A ver, que día aquí a xente Como toda de non? Cedeira? Pois, Mercedes, Dime, a ver, vouna a ver, poñer, a ver. vouna poñer nun aprieto. Vouna poñer nun brete. Estou no vendo vir. Esta noite houbo canto magnífico. Houbo Sí. un baile impresionante. Impresionante, Tocaron. Esta noite fixeron de todo. verdad? Pero falta algo. Falta que a verdadeira estrela desta noite, Mercedes Peón. Bueno, Ademais, é que a vexo así, digo, Mercedes ten que cantar. A que sí, señores? A que ten que cantar Mercedes? bueno, non se pode enganar o público, hai que dicir a verdade. Algo preparado tiña e bueno, pois nada, agarro e Así fago. que Mercedes, por favor, atención, presten atención. Por favor, Mercedes, Solto. a melena. Veña, solto a melena e me vou a cantar unha peza maravillosa. Ras, Ai. ala, veña. Ah, Estupendo, ahora xa estou eu na miña salsa. Me vou para lo, por favor, para o escenario, Mercedes vais xa para o escenario porque o sitio dunha grande estrela como ela que tanto aportou o folclore, o mundo do folclore e o mundo da tradición de toda Galicia. Pola miña parte, pola miña banda, só me queda despedirme de todos vostedes, decir pois que me fixeron pasar unha noite moi agradable, impresionante, e que mellor xa para rematar, como decíamos antes, con Mercedes Peón e por primeira vez acompañada polo seu grupo Ajru. Un fortísimo aplauso, por favor. Muy
gracias. Con esto rematamos. Invitamos a todo o mundo a bailar un pasodoble. Veña para arriba, vamos a bailar todos xuntos. Moitísimas gracias, sobor de todo o Concello de Cedeira. Subide todos, ánimo, que nos solten ese pasodoble para bailar. ¡Ala, vai!